Veciños dunha parroquia de Marín viven atemorizados polos cans de raza perigosa que ten unha familia que leva un ano ocupando unha casa do lugar. Denuncian que os animais saltan o valado, andan ceibos pola rúa e xa atacaron outras mascotas e varias persoas. O dono dos cans, pola súa banda, nega esas acusacións e asegura que vai leválos a outro predio para evitar problemas. A tranquilidade da parroquia de San Xulián, en Marín, está a ver alterada desde que hai algo máis dun ano os fillos dunha veciña de etnia xitana ocuparon esta casa aproveitando que os donos residen en Canarias. A convivencia empezou a deteriorarse a conta dos cans. Teñen varios de raza American Bully, semellantes aos que ven nas imaxes. Son potencialmente perigosos e atemorizan os veciños. Denuncian que saltan o valado da casa e que xa atacaron a varias persoas. Os cans, que eu tiño visto 4, salen aí moitas veces salen polo portal e atacan a xente. De hecho, outro día mordeu un señor que non é de aquí, iba por aí arriba caminando e mordeulle. Xente que lle atacaron, xente que lle mataron a outros cans, entón iso os veciños están atemorizados e moita xente dos que a prexudicados non queren denunciar por temor ás represalias. Enrique, un dos donos dos cans, nega tales acusacións. En primer lugar, nunca han tenido ningún acercado en mis perros, ¿vale? Lo que dice el que representa aquí la comunidad de aquí de Marín, que está hablando, que dice que los tengo acojonados a la gente, que por eso no ponían ninguna denuncia, eso es totalmente mentira. Os veciños temen que calquera día pase algo grave. Para evitalo, exixen que retiren os cans dali. Os cans non poden salir á calle e estar soltos. Nos o que queremos é que sexa responsable cos cans e que os cans sabe que el non pode telos. Entón o que pedimos é que os cans desaparezcan do domicilio, que os leven unha protectora ou que os leve quen queira. Axentes da Policía Local de Marín achegáronse esta mañá para falar cos donos dos cans e mediar no conflito. Enrique asegurounos despois que ia leválos a outra propiedade e que 3 cachorros van ser adoptados. Los perros me los voy a llevar a otra finca que tengo, pero que yo mis perros los tengo bien, ¿me está comprendiendo? Tengo 3 hembras y 3 cachorros, pero los cachorros esta semana van en adopción con un contrato, ¿sabes? Y nada, y estamos esperando que sean un poquito más mayores los cachorritos y dárselo a las personas que ya hemos quedado con ellos.